que tiveron que loitar convivindo con asasinos e con torturadores, sendo o contacto fundamental con familiares, amigos, amantes que desde o monte intentaban cambiar o curso da historia defendendo a liberdade. Como ben nos lembraba non hai moito tempo o aquí presente Francisco Martínez Kiko, o guerrilleiro leonés, que inspirou esta canción. Sen esquecer tamén a toda esa xente que dunha ou de outra maneira loitou polos mesmos ideais. Comprender
Canto